Bo día, que tal? Bueno, moitísimas grazas por acompañarnos nesta conferencia de prensa un venres máis, os habituais, e máis tamén, pois, hoxe aquí, que nos acompañan xente, seguramente, que o futuro, en algunha das cuestións que temos aquí, que temos hoxe. Bueno, pois, venres, celebración de Xunta de Goberno, e hoxe aprobamos máis de 1,5 millóns de euros para o impulso da accesibilidade, para o movimento asociativo, para o benestar social e para mellorar infraestructuras públicas. O detalle. Aprobamos destinar case 80.000 euros para mellorar o acceso de persoas con discapacidade aos nosos atractivos turísticos. Demos luz verde ás bases reguladoras do programa Lecer en Familia 2026 dotado con 180.000 euros. Ampliamos en máis de 205.000 euros a contía do programa Mais Aqua 2025, que alcanza o 2,5 millóns de euros. Demos tamén luz verde o expediente para contratar as obras de mellora da estrada provincial EP 4102 Leirado-Lira en Salvaterra de Miño cun orzamento de preto de 560.000 euros e no marco da nosa aposta firme por renovar o Centro Príncipe Felipe destinamos máis de 680.000 euros para mellorar estas instalacións. E comenzamos e facémolo falando de benestar. Neste caso, dun programa para reforzar lazos familiares que puxemos nos en marcha e do que nos sentimos moi orgullosos. Falo de Lecer en Familia porque hoxe aprobamos as bases deste programa para o ano 2026 cun orzamento de preto de 180.000 euros. Ofertamos un máximo de preto de 3.000 prazas para que familias con menores ao seu cargo, empadronados na provincia, gocen dun tempo de desconexión en hotéis de Pontevedra, do conxunto da provincia, en réxime de media pensión, que poden disfrutar entre o cuarto trimestre do ano 26 e o primeiro trimestre do 27. Destas preto de 3.000 prazas, 50 serán en réxime especial, é dicir, vamos a subvencionar o 100% do prezo da adxudicación de cada praza. E as restantes prazas terán unhas axudas que oscilan entre os 60 euros para os maiores de 12 anos e 30 euros para os de entre 3 e 12 anos. Os menores de 3 anos van a gozar deste programa de balde. Está previsto que o prazo de presentación de solicitudes sexa entre o 1 e o 15 de abril do ano 26. Así que anotade ben as datas, entre o 1 e o 15 de abril, abriremos o prazo para facer a solicitude do programa Lecer en Familia, que conta con unha elevadísima demanda e do que este ano están a disfrutar preto de 3.000 persoas. E cambiamos de terzo, agora vamos o referido ao movimento asociativo, porque hoxe aprobamos ampliar en preto de 207.000 euros os recursos do programa Mais Aqua 2025 para apoiar a comunidades de usuarios de auga. Este plan distribuiu xa 2,3 millóns de euros entre 245 comunidades de auga e agora, con este incremento, vamos chegar aos 2,5 millóns de euros. E, por outra banda, se todas estas achegas que estivemos facendo estas últimas semanas aos plans de acción comunitaria, danos como resultado que son 5 millóns de euros de apoio ao movimento veciñal. 5 millóns de euros. 2,1 para axudar ás asociacións, o Plan Provincia Comunitaria, 340.000 para regularizar traídas, Plan Mais Novacua, e agora máis de 2,5 para as comunidades de usuarios de augas. E o fío desta aposta do Plan Mais Aqua, pois tamén aproveito para anunciarlles que o próximo martes, día 9 de decembro, imos celebrar a primeira gala Provincia Comunitaria. Unha gala para render homenaxe ao tecido asociativo desta extraordinaria provincia e que terá lugar a partir das 6 da tarde no Teatro Fundación Abanca de Pontevedra. E é unha gala na que prevemos reunir a centos de personas, de colectivos, nun encontro de
comunidade e celebración que estará presentado por Rocío Padín e Isi e que servirá para poñer en valor todo ese tecido asociativo desta provincia. Como vos decía ao principio, falaba de estradas, e neste sentido contratamos as obras de mellora da estrada provincial EP 4102 Leirado-Lira, en Salvaterra de Miño, cun orzamento de preto de 560.000 euros. E con estes recursos imos a actuar sobre un treito de 900 metros, mellorando a funcionalidade e a seguridade da vía, tanto para o tráfico rodado como para os peóns, acondicionaremos a drenaxe e dotaremos a plataforma dun maior ancho. Así que, unha semana máis, seguimos avanzando na mellora das estradas de titularidade provincial, unha semana máis, seguimos investindo recursos na rede provincial para que garantizar que estas vías, que son fundamentais na vertebración do territorio, se encontren nas condicións axeitadas para o seu tránsito de peóns e vehículos, condicións de seguridade, que é, ante todo, o que prima. E de Salvaterra, trasladámonos a Pontevedra, sen deixar de falar de infraestructuras provinciais, porque acabamos de aprobar máis de 680.000 euros para facer mellores as instalacións de Príncipe Felipe. Por unha banda, diriximos 468.000 para reformar o Centro de Transformación, Cadro Xeral e Grupo Electróxeno da Cidade Infanto Xuvenil, donde vamos a renovar as instalacións de alta tensión e solucionar os defectos detectados, e, por outra, 216.000 euros para a adquisición de pellets de madeira para as caldeiras de biomasa combustible que temos e utilizamos neste espazo. Así que seguimos sumando recursos para Príncipe Felipe e falamos que nestes 2 últimos meses de ano temos aprobado nin máis nin menos que preto de 5,7 millóns de euros para transformar este espazo, para transformar Príncipe Felipe. Aos 684.000 euros que aprobamos hoxe, hai que engadirlle os 3,6 para a mellora do edificio principal de Príncipe Felipe e 1,4 millóns de euros para a reforma e modernización do pabillón deportivo desta instalación de Príncipe Felipe. En resumo, 5,7 millóns de euros para convertir este espazo nun proxecto cheo de futuro, que é un símbolo da política social da Diputación e tamén da aposta clara, decidida e firme pola cidade de Pontevedra por dotalo con instalacións públicas de calidade, modernas, accesibles e sostibles. E, por último, quero falarlle de 2 asuntos relacionados con fondos europeos e cooperación. O primeiro, hoxe aprobamos en Xunta de Goberno un convenio con 9 concellos da provincia por case 80.000 euros para darlles o acceso das persoas con algunha discapacidade aos atractivos turísticos da nosa provincia. E trátase de recursos que irán destinados aos concellos de Arbo, a Cañiza, a Guarda, Mondariz Balneario, o Porriño, o Rosal, Salvaterra de Miño, Tomiño e Tui. Falamos de recursos que son para audioguías adaptadas e descargables, instalar dispositivos para mellorar a accesibilidade auditiva como bucles magnéticos de inducción, suministrar impresoras braille ou mellorar a adaptar e instalar sinalización accesible. E como segundo asunto, e xa fora da orde do día, quero informarlle que, como vimos de coñecer esta mesma semana, a xestión da Diputación foi capaz, porque sempre é quen, de captar 1,8 millóns de euros de fondos europeos para financiar outros 5 proxectos con distintos socios e proxectos do ámbito da cooperación territorial, de eficiencia, envellecemento activo, patrimonio marítimo, etc. Tal como se desprende da convocatoria dos fondos PopTech e do programa de Espazo Atlántico 21-27, participamos en 5 proxectos que mobilizarán un total de 10,6 millóns de euros.
Deste total de 10,6 millóns de euros, a Diputación achegará 2,4, 1,8 de recursos de fondos europeos e algo máis de 600.000 euros de fondos propios da Diputación. E procedo a explicar moi brevemente en que consiste cada un destes 5 proxectos. Participaremos nun proxecto de eficiencia enerxética de edificios públicos, valorado en case 2,5 millóns de euros, entre outros socios que figuran a Diputación de Ourense. Tamén con Ourense, nun proxecto de promoción de envellecemento activo nas rexións transfronteirizas por importe de 5 millóns de euros, conocido como Activa Rural Transfronteirizo. Tamén impulsaremos unha estrategia de protección dos castiñeiros ante os desafíos climáticos, valorado por 930.000 euros, por case 1 millón de euros, un proxecto de promoción sustentable de espazos próximos á fronteira, e noutro, de 1,7 millóns de euros, que vai a consistir na posta en valor do patrimonio marítimo e material valorado. Repito, 1,8 millóns de euros de fondos europeos que falan moito e moi ben da acción comunitaria, do apoio comunitario da administración local, dos lazos con Portugal e tamén do traballo que aquí se realiza para captar recursos, neste caso, de Europa. Por a miña parte, pois era o que tiña a ben trasladarlles e non sei se hai algunha pregunta que facer. Sí, non me queda moi claro. Coa Diputación de Ourense, que se vai facer, entón? Un proxecto alá, aquí... Na presentación destes proxectos, pois se buscan socios, e logo cada parte reporta as actuacións que son proxectos comuns. E este proxecto que falo de instalacións públicas, pois eu dei conta das actuacións, os 2,5 que van a ser aquí na provincia de Pontevedra, outro socio, por exemplo, Ourense, collerá e tirá instalacións públicas dali. Cando falo do de acceso para as persoas con discapacidade para recursos turísticos, nós temos os concellos da zona pegada ao Miño, Ourense, outro socio, ten na provincia de Ourense, e outros socios tirán nas súas zonas. Aquí é segmentado na parte da provincia de Pontevedra, do total desos 10,6 millóns de euros. Moi ben. Bueno, pois, moitas grazas. Se facedes ponte, tedes esa sorte, aproveitade.